Benvidos ao Ben Falado. Meniños acabados de nacer ou que xa empezan a falar enredan cun artista que utiliza instrumentos primitivos ou elementais. Un destes instrumentos básicos é o axóuxere. Imos falar un pouco da palabra axóuxere, da festa dos axóuxeres, que é unha festa das palabras. Hai varios instrumentos que consisten nunha caixa metálica ou de madeira que teñen dentro ou incorporados de varias maneiras bolas, variñas ou ferriños que lles fan ruxir. Axitados ou golpeados coas mans serven para levar o ritmo da música. Unha utilidade práctica de algúns destes instrumentos é colgalos no pescozo de algúns animais para telos localizados do oído, ou poñerlles un mango para que os meniños se divirtan abaneándoos. Entre nós son ben coñecidas as ferreñas, as campaíñas ou as chocas. Un destes instrumentos é o axóuxere, que é unha esferiña cunha fenda rematada en dous ollais, que leva dentro unha ou máis boliñas. En castelán chámase cascabel e en inglés jingle bell. En galego, segundo as zonas, coñécese con varios nomes da mesma raíz. Entre eles, axóuxere, aixóuxere, axóuxe, arrexouxo, xouxeira. Estaríamos tentados a ver nestas palabras unha das que se chaman voces naturais, porque a súa pronuncia imita algo o ruxe-ruxe que fai o obxecto. Pero non é así. A voz procede do árabe al-jujal, e seguramente chegou a nós coa difusión da música árabe-andaluza. Deixade cos rapaces e as rapacinas se queren tocar algún instrumento que toquen, se queren facer así que fagan. É unha provocación. Boto os instrumentos de percusión no chan, sentámonos todos, os moi pequeniños, casi que é a primeira vez que os ven. Entón, pum, dá un golpe, dá outro golpe, pero ainda non se atreven a facer ruido, a poñerse aí, bum, bum, bum. Porque a creatividade só pode desenvolverse na liberdade, non nas programacións, porque es que se estamos programados é máis complicado, non? Entón, de maiores pasamos nosa vida desprogramándonos, non? Para poder ser esa palabra tan bonita que é libres. Vai, o meu neno piquiniño ten ganiñas de dormir, ten un olliño pechado e outro non pode abrir. Cando somos fetos, estamos na barriguinha das nosas nais, o ritmo do corazón vai a ritmo de 6x8. Un neno pequerrenchiño, unha nena pequerrenchiña que non dá dormido, que non sei que, cantas de unha nana suavemente a ritmo de 3x4 e está escoitando unha melodía ao ritmo que escoitaba ela dentro do útero ingrávida no líquido amniótico, non? Para que entro no baile, para que entro ahora, para que entro no baile, bailaré a noite toda. Non sirve calquera lingua para calquera sitio. Na Galicia sei que hai máis de 15 maneiras distintas de dicir chover. Pero en Andalucía non lles vale para nada, porque nunca as poderían nomear. Todos os anacos de terra teñen nomes. Mamá, como se chamaba isto? Como se chamaba aquelo outro? Como era aquelo daló? Esa expresión que quere decir e aquelo outro, porque relacionanos coa terra, digamos que é unha armonía. O que serve para mirar a hora é un reloxo. É un roedor grande ao que lle encantan as cenorias. Coello. Quitar un número do outro máis grande. Restar. Ves como sabes? A festa dos axóuxeres percorre toda Galicia convidando pais e nais a compartiren cos pícaros a regalía da fala, da nosa fala. Festas como esta actualizan aquel vello refrán que di: o neno aos 6 meses asenta, aos 7 endenta,
o ano é andante e os dous é falante. Outro día, máis.